ser alcalde deste pobo é, sin duda, unha licencia que me concedeu a vida e que estou moi agradecido. Juan Manuel Rei despídese da alcaldía do Concello de Caldas. O aínda rexedor fixo hoxe balance dos seus 18 anos á fronte do goberno local. O socialista explicou que toma a decisión de marchar logo de conseguir algúns dos grandes obxectivos que aínda tiña pendentes, entre eles o anuncio de que haberá novo centro de saúde na vila. Que tal, saudos? O socialista despediuse esta mañá da alcaldía roupado polo seu sucesor no cargo, Jacobo Pérez Gulín, funcionarios e tamén veciñanza. De contado, escoitamos a Rei, antes outras novas. Valga acolle xa o grupo de migrantes africanos nun hotel de campaña. Están hospedados xa 120 dos 170 que se agardan nesta vila. Proveñen de países como Mali, Mauritania, Senegal ou Níxer, zonas en guerra ou con conflitos armados. De feito, a maioría deles están pendentes de que se lles conceda a condición de refuxiado. Oposición da comunidade educativa ao posible traslado dos alumnos da Escola de Educación Infantil Fernández Varela da Pobra a outro centro. Tanto os pais e nais como o equipo docente manifestaron a súa disconformidade coa proposta do Concello. Afirman que o Concello non informou das súas intencións ás familias que se enteraron logo dunha reunión informal coa AMPA. Rianxo conta xa cunhas renovadas instalacións no Pazo do Martelo. Nas últimas horas tiña lugar a súa posta de longo co acto oficial de inauguración. A reforma do edificio supuxo un investimento de preto do 1,5 millón de euros. Albergarán, como toda agora, a Biblioteca Municipal. Hoxe nas novas tamén conectaremos con Papá Noel dende Boiro. A rapazada desta localidade tivo hoxe ocasión de falar, pois iso, con Papá Noel. Foi a través dunha videoconferencia con Laponia. Os nenos e nenas aproveitaron para facerlle chegar a súa lista de peticións e mesmo se animaron a entoar algunha panxoliña. E o barrio da Parda, en Pontevedra, deseña a súa propia programación de Nadal. Da man do Concello, a Asociación de Comerciantes da zona presentou a súa propia proposta dirixida a públicos de todas as cidades e a promocionar os establecementos que se atopan nesta zona da cidade. O programa arranca este venres coa proxección de La Navidad Olvidada. Pois son algúns dos asuntos que imos tratar de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Juan Manuel Rei despídese da alcaldía do Concello de Caldas. O aínda rexedor fixo hoxe balance dos seus 18 anos á fronte do goberno local. O socialista explicou que toma a decisión de marchar logo de conseguir algúns dos grandes obxectivos que aínda tiña pendentes, entre eles o anuncio de que haberá novo centro de saúde na vila. O alcalde avanzou que a asinatura do convenio con Sanidade poderá ter lugar en breve, logo de que a Consellería confirmase que toda a documentación aportada polo Concello é correcta. 10.787 días despois, Juan Manuel Rei pon fin á súa etapa na alcaldía de Caldas. Ser alcalde deste pobo é, sin duda, unha licencia que me concedeu a vida e que estou moi agradecido. Proveño dunha familia humilde e estas cousas gustan moito e a min tamén. Así, visiblemente emocionado e arroupado por funcionariado e veciñanza, comezaba o aínda alcalde o seu balance do feito nestes últimos 18 anos no municipio. Di que a decisión estaba tomada dende hai tempo, pero que non daría o paso ata resolver logros que aínda lle quedaban pendentes. A decisiva, dixo, a confirmación de que haberá novo centro de saúde. É moi de aplicación un refrán portugués que di agua mole en pedra dura bate tanto que ata fura. E iso foi o que fixo o grupo de goberno. Fomos agua mole que batemos, a pesares dos atrancos que nos foron poñendo sucesivamente, non lles quedou outra que reconocer que hai que facer o centro médico porque máis non lles podemos pedir. Outro dos logros cos que marcha Rei é co compromiso de ampliar o polígono do Pousadoiro, da man de Zona Franca de Vigo e do Concello de Vilagarcía. Este domingo que ven, xunto co presidente da Zona Franca de Vigo e o alcalde de Vilagarcía, visitaremos a zona na que se vai a desarrollar un proxecto de ampliación do polígono do Pousadoiro. Todo o mundo sabe que unha das eivas aquí era a falta de
a legalidade, por decirlo de alguna maneira, de algunhas instalacións industriais. Estos, de novo, 100.000 metros cuadrados, 10 hectáreas, caen no Concello de Caldas. E recoñeceu que tamén marcha con espiñas daquilo que non logrou neste tempo, en especial a apertura das pozas. As pozas é un tema que lleva demasiado retraso e que, a pesar de que podo dar 1000 explicaciones de orden político, de orden económico, non vou dar ninguna. Tengo que asumir que fui vítima de mi propia ilusión, que contaba con que eso estuviera mucho antes e non lo estuvo, e asumo el tema en primeira persona. Deste xeito, o socialista ponlle fin a 3 décadas de actividade política no consistorio, primeiro como concelleiro e logo como alcalde. Para Jacobo Pérez Gulín, o que será o novo rexedor da vila, deixa este consello. O único consello que sei é el mismo, que traballe arreo, que vai haber días moi bons e días moi malos, que os días veñen bastos detrás dun vira outro, algún día marchará para casa cabreado e outros días moi contento. E apuntou tamén que el seguirá aí, aínda que doutro xeito, apoiando o seu partido e do lado de toda a veciñanza, porque bromeou 30 anos despois que máis e que menos na vila ten xa o seu número de teléfono pro que precise. E Jacobo Pérez Gulín asumirá o bastón de mando de Caldas o vindeiro 30 deste mes de decembro. Di asumir a alcaldía con ganas e ilusión. Avanza que a súa xestión virá marcada pola continuidade, poñendo o foco nos proxectos que Juan Manuel Rei deixa enriba da mesa. O socialista situarase á fronte dun goberno bipartito. Agarda manter co BNG a boa sintonía que, segundo indica, mantiveron a toda agora as dúas formacións na vila. Jacobo Pérez Gulín será o novo alcalde de Caldas. Asumirá o cargo vindeiro día 30 nunha sesión que se vai celebrar 7 días despois do pleno de renuncia de Juan Manuel Rei. O socialista di que asume o cargo con ganas e ilusión. Avanza unha liña continuista. Un pouco veñen marcados pola continuidade dentro do BGAP, é dicir, escoitastes agora o alcalde, falou dun montón de feitos que están sobre a mesa e que ainda hai que concluílos, e teremos que empezar por aí, por concluir o que está en marcha, e con continuar con esas medidas, esas prácticas que levamos poñendo desde fai un par de anos, medidas novidosas que lle proporcionen aos veciños e a toda a veciñanza pois unha mellor calidade de vida, basicamente. Licenciado en Administración de Empresas e fundador dunha consultoría, Gulín porase á fronte dun executivo bipartito xunto co BNG. Agarda manter con eles a boa sintonía. Agardo que non teñen por que cambiar moito con respecto ao que foi hasta a todo agora, é dicir, dentro de calquer familia, de calquer casa, pois hai discrepancias, hai tensións, pero para cando máis, pois na política cando son dous partidos distintos, pero bueno, a todo agora estuvo se levando moi ben, lóxicamente cada un tiramos para as nosas áreas, pero non ten por que cambiar, temos que seguir traballando polo ben dos veciños por riba de todo. A súa andaina política comezou no 2007, daquela na oposición da entidade local menor de Arcos da Condesa. No 2011 asumiu a súa presidencia e dende 2019 é concelleiro na Corporación Municipal Caldense. Imos con outra noticia destacada da xornada. Valga acolle xa o grupo de migrantes africanos. Nun hotel de campaña están hospedados 120 dos 170 que se agardan nesta vila. Proveñen de países como Mali, Mauritania, Senegal ou Níxer, zonas en guerra ou con conflitos armados. De feito, a maioría deles están pendentes de que se lles conceda a condición de refuxado. Todos eles son homes de entre os 20 e os 40 anos. A chegada deste grupo de migrantes á localidade foi coordinada polo Goberno Central en apoio co Concello de Valga. Está sendo xestionada pola ONG Rescate, unha organización con experiencia no auxilio de víctimas de conflictos bélicos e situacións de violencia. Para esta entidade a prioridade é darlles formación ao tempo que se xestiona a súa condición de refuxados. A intención é que poidan ir accedendo ao mercado laboral e que as empresas da zona se vayan tamén interesando polos seus perfis, do mesmo xeito que aconteceu co grupo de migrantes de Sanxenxo. A Mancomunidade do Salnés desvela a súa proposta para a construción dunha residencia na comarca na mesma semana na que pechou o asilo de Cambados. O organismo comarcal busca entre os 9 concellos un terreo de alo menos 4.000 metros cadrados para cederllo a unha empresa que construa un centro de 100 prazas. Delas, ata o 50% poderían ser públicas. A proposta foi desvelada polo presidente da Mancomunidade, David Castro, nunha xuntanza a que estaban citados os 9 rexedores, pero a que só acudiron a
a alcaldesa de Meis, Marta Giraldez, e os alcaldes de Cambados e Meaño, Samuel Lago e Carlos Viéitez. Tamén estiveron presentes a concelleira de Sanxenxo, Paula Martínez, e a vicepresidenta da Mancomunidade, Sabela Fole. Nun comunicado, os 5 alcaldes socialistas da comarca cualifican de tomadura de pelo a proposta da Mancomunidade. Lamentan que o tamén alcalde de Ribadumia, David Castro, intentase venderlles como novidade unha iniciativa que din levan meses analizando como última opción. Apuntan ademais que o custo dunha residencia privada supera os 2.000 euros ao mes, cantidade inasumible, din, para moitos residentes. Demandan a construción dunha residencia pública financiada pola Xunta, estando neste caso dispostos a aportar os terreos precisos, e que a proposta de Castro, din, valorarase só como última alternativa. Entre tanto, a Asociación Xoán 23 xa ten nova residencia en Pontevedra. Actualmente son 24 os residentes que viven nestas instalacións da Rúa Fotógrafo Zagala, que abriron as súas portas o pasado 11 de setembro. Trátase da primeira residencia local para persoas con discapacidade. A atención da nosa entidade vai dende a atención educativa ata unha terapia ocupacional na idade adulta, un traballo ordinario para máis de 60 traballadores na actualidade, un respiro de fin de semana ao longo de todo o ano e unha residencia de 365 días do ano. En poucas palabras, atención integral e completa na trayectoria de vida dunha persoa. Mellorar as condicións de vida de todas as persoas non sale debaixo das pedras. Por lo tanto, eu quero largar un mensaxe e hoxe que estamos aquí moitos, dicilo tamén, e polo tanto ten que haber diñeiro público para facer estas cousas. Non chega só coa boa vontade da xente que está máis necesitada. Por iso, a min cando escoito falar de poñer trabas e estar sacando, demagoxia a hora de falar, es que se non hai impostos, non hai servicios públicos. E que se pretendemos facelo solo nas administracións non vamos a ser capaces nunca. Nunca, por moitísimas razóns. Por razóns de recursos, por razón de saber facelo, por razóns de estar implantados no terreo, na sociedade, nas familias, que teñen unha persoa con algún tipo de discapacidade. Para iso existen as asociacións como Xoán 23 e que son imprescindibles. Non chegaríamos en ningún caso, ninguna administración, Ainda, vou dicir unha cousa, nin que pusera o doble de cartos sería capaz de chegar a atención que se dá colaborando coas diferentes asociacións. O presidente galego aproveitou a súa intervención para anunciar que ao longo do 2025 a Xunta concertará 6 das prazas do centro de día, que conta cun total de 11. Actualmente, todas as da residencia están asumidas polo goberno galego cunha achega anual de 750.000 euros para sufragar os seus custos. A nova residencia ofrece unha atención especializada a persoas maiores de 18 anos con discapacidade intelectual. Dá así resposta á necesidade de moitas familias de idade avanzada que non poden coidar dos seus familiares con discapacidade. No centro ofrecen atención individualizada ás necesidades específicas de cada usuario en áreas como saúde, rehabilitación, apoio psicosocial, coidado persoal, talleres terapéuticos e ocio e tempo libre. Preocupación en Ribeira ante a presenza de ocupas no acceso ás chabolas do Porto. Ao parecer, son 4 as persoas que adoitan pasar a noite nesta instalación dende o pasado 12 de novembro, cando foran desaloxadas do edificio das Avesadas. Foron varios os usuarios que trasladaron as súas queixas tanto ao Concello como a Portos de Galicia, polo que xa se procedeu ao reforzo da seguridade nesa zona. O organismo autonómico procedeu a instalar un peche no corredor de acceso aos departamentos, posto que a toda agora non contaban con ningún elemento que impedise a entrada de persoal alleo ao Porto. Viámoslo xa en titulares, a oposición da comunidade educativa ao posible traslado dos alumnos da Escola de Educación Infantil Fernández Varela da Pobra a outro centro. Tanto os pais e nais como o equipo docente manifestaron a súa disconformidade coa proposta do Concello. Malestar entre os pais dos alumnos do Fernández Varela ante a falla de información sobre o posible peche do centro e traslado dos alumnos ao CEP Salustiano Reieiras. Afirman que o Concello non informou das súas intencións ás familias que se enteraron tras unha reunión informal coa AMPA. Queremos dejar claro nuestro malestar
tanto de las intenciones y la ocultación de esas intenciones y de la falta de información que tenemos los padres con respecto a este tema. Nos parece que no son formas, nos enteramos pues después de unas manifestaciones y conversaciones particulares de la concejala de Educación, Amparo Cerecedo, pues con el AMPA de esta misma escuela y también con el claustro de profesores. Tras saber todo esto, pues lo que hicimos fue, como padres y a través del AMPA, pues pedir una reunión con Alcaldía y con la Concejalía de Educación, y a esa reunión pudieron acudir pues todos los padres y madres de los niños y niñas de la escuela. Pudieron mostrar o comentar sus dudas y transmitir pues sus inquietudes con respecto a este tema. Pero bueno, la realidad es que la mayor parte de los padres, tras una encuesta que se hizo a nivel interno, la mayor parte de los padres pues estamos en contra de este cierre y traslado, y solamente hubo un voto a favor del mismo. Non comparten os criterios esgrimidos polo Concello ao respecto da baixada de matrícula, posto que na actualidade hai 51 alumnos no centro, distribuídos en 3 aulas, a tan só 9 do límite legal, posto que as ratios establecen un máximo de 20 alumnos por clase. En este momento hay matriculados 51 niños, están dispuestos en 3 aulas mixtas de 3 a 6 años, y por la ratio faltarían 9 niños, o sea, la ratio dice que por aulas mixtas es un máximo de 20 alumnos por aula, y si no recuerdo mal hay 17 en cada aula. Neste sentido, explican que o traslado aos salustianos reieiras non pode xustificarse pola baixada de alumnos, posto que se trata dun grupo de idade de 3 a 6 anos, co que actualmente non conta o Colexio de Banda Seca. Rianxo conta xa cunhas renovadas instalacións no Pazo do Martelo. Nas últimas horas tiña lugar a súa posta de longo co acto oficial de inauguración. A reforma do edificio supuxo un investimento de preto do 1,5 millón de euros. A meta dese importe financiouse a través dunha achega do Goberno Central dentro do programa de impulso á rehabilitación dos edificios públicos para entidades locais. O resto foi con cargo a fondos do propio Concello. Despois de máis de 2 anos de obras, a reforma do Pazo do Martelo xa é unha realidade. Onte pola noite tiña lugar a súa inauguración oficial, coa presenza de numerosas autoridades, entre as que se atopaba tamén a subdelegada do Goberno na Coruña, María Rivas. Na súa intervención destacou o resultado da actuación, que ascendeu a preto de 1,5 millón de euros, financiada en parte con cargo ao programa de impulso á rehabilitación de edificios públicos. Contades dende hoxe xa non só cun monumento de primeira orde restaurado, senón tamén cun espazo moi confortable, polivalente, accesible, en esa liña en a que estamos a traballar dende o Goberno apostando por devolver este tipo de espazos á cidadanía, non? Por colocar sempre a veciñanza no centro das políticas da man do plan de recuperación, coa idea de non deixar a ningún concello galego fora, a ningún, por moi pequeno que sea este concello. Especialmente contento mostrábase tamén o alcalde Julián Bustelo, que tivo palabras de agradecemento para todas as persoas que contribuíron activamente no proxecto de rehabilitación, entre elas a directora das obras, Sandra González. Hoxe é un día de celebración, efectivamente, mas tamén é un día de agradecemento. Teño que agradecerlle e felicitar a Sandra polo seu traballo levado a cabo durante todos estes meses, así como aos traballadores e traballadoras da empresa Serjonsa que tamén nos acompañan. En todos e en todas elas recaeu a encomenda de materializar o proxecto de rehabilitación do Pazo e fixérono a contrarreloxo e buscando tamén xerar os menos perxuízos posibles para a veciñanza da contorna. Quero tamén agradecerlle o esforzo ás traballadoras dos departamentos de Secretaría e Intervención, as cales se enfrontaron coa firmeza habitual ao reto de xestionar un procedimento pouco habitual para un municipio como o noso. O Concello traballa xa na súa apertura ao público, algo que agarda poder realizar a maior brevidade de tempo posible. O Pazo, un edificio histórico declarado ben de interese cultural no ano 1973, albergará, como xa facía anteriormente, a Biblioteca Municipal.
E o alcalde de Pontevedra reacciona á decisión do Partido Popular de romper as negociacións para sacar adiante o orzamento de 2025. Para Lores, a formación mudou de opinión, aínda que ata ese momento as conversas, coincidiron ambas partes, foron sinceras. O rexedor explicou que do decálogo presentado polos populares, o goberno local incluiu nas contas cuestións relacionadas coa seguridade e a accesibilidade urbana e rural, a ampliación da rede de aparcadoiros disuasorios ou o aumento das subvencións deportivas. Tamén todas as mocións que foran aprobadas no pleno da corporación de xeito unánime. Fernández Lores opuxo este comportamento do PP ou do Partido Socialista. Destacou que a formación é o seu socio preferente e que as conversas se están a levar de xeito leal. O Partido Popular se topa máis cómodo coa idea esa que está transmitindo sistemáticamente, que a culpa toda é de Lores, non? E, polo tanto, antes de apostar por mellorar, en fin, o funcionamento do Concello e apostar polos intereses dos ciudadanos de Pontevedra, pois aposta por estar nesa posición. O Partido Socialista presentou tamén unhas propostas, está negociando dunha maneira absolutamente, bueno, leal, no sentido de que estamos falando de cuestións concretas e incorporando cuestións que son posibles e fundamentales para este Concello e para este Goberno. E, sinceramente, eu teño unhas boas sensacións para poder chegar a acordo, non? O músico Carlos Núñez fai parada coa súa xira A Travesía este sábado en Pontevedra. Imos cos detalles despois da publicidade. Aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. A Deputación da Coruña investirá uns 800.000 euros no programa de subvencións a concellos e agrupacións de municipios da provincia de menos de 50.000 habitantes pro financiamento do gasto de persoal das oficinas de turismo pro vindeiro ano 2025. Os beneficiarios recibirán entre 10.000 e 20.000 euros. O prazo de presentación de solicitudes estará aberto ata o vindeiro 16 de xaneiro. Tanto as solicitudes como o resto da tramitación da convocatoria poderá realizarse por vía telemática a través da plataforma Subtel, accesible dende a sede electrónica da Deputación da Coruña. A rapazada de Boiro tivo hoxe ocasión de falar con Papá Noel nunha videoconferencia con Laponia desenvolvida esta mañá na aula CEMID. Fixéronlle chegar as súas peticións para este Nadal. Dende Laponia, Papá Noel conectaba esta mañá con Boiro. Alí, dende a aula CEMIT, os cativos do CEIP Santa Baia tiveron ocasión de conversar con el, facerlle chegar a súa lista de peticións e mesmo se animaron a entoar algunha panxoliña. Participou tamén no acto o conselleiro de Facenda e Administración Pública, quen destacou a importancia de promover estas iniciativas para que os cativos teñan o seu primeiro contacto coa tecnoloxía. É unha oportunidade para tener un primeiro contacto. Xa levamos 17 anos facendo esta conexión con Laponia directamente. Hai que dicir que, ademais, Papá Noel cada vez fala mellor en galego, que é de agradecer porque non é doado mudar do sami ao galego así en apenas uns instantes, permitirle aos cativos tamén trasladarlle as súas inquedanzas os seus desesos para o vindeiro ano, co cal está ben. O alcalde quixo agradecer a aposta da Administración Autonómica por crear esta ampla rede de aulas CEMIT. A de Boiro leva funcionando dende o 2010, favorecendo a formación e o achegamento ás novas tecnoloxías de diversos sectores de poboación. Darlle as gracias ao conselleiro porque siga apostando por estas aulas, porque, bueno, concellos como o noso pois ten unha importancia moi grande, non só para os xóvenes, sino incluso tamén para as persoas maiores, que vemos que cada día os trámites burocráticos cada vez se fan con novas tecnoloxías e, bueno, e a verdade é que, conselleiro, gracias e que, bueno, que dentro da Xunta de Galicia siga apostando por este tipo de iniciativas. En total, máis de 700 nenos de toda Galicia participaron nestas conversas con Papá Noel a través da rede de aulas CEMIT, integrada por preto dun cento de concellos. O espírito deste Nadal invadirá a Pobra esta fin de semana con varios desfiles e actividades que farán gozar os máis pequenos da casa. O apalpador e Papá Noel visitarán a vila e mesmo nevará no Cantón da Leña.
Os cativos da Pobra vivirán unha fin de semana chea de ilusión coa visita do Balbador e Papá Noel. O primeiro achegarase ata Vila o venres, acompañado de gaiteiros e zancudos, mentres que Santa Claus encabezará un gran desfile o sábado xunto cos Magical Brothers. E o sábado vamos a facer un gran desfile de Nadal para recibir a Santa Claus. Se acompañará de 5 monecos, os Magical Brothers, que son muñecos de luz que xunto con os 8 músicos pois acompañarán a Santa Claus nun desfile que partirá da zona de Banda Seca ata a zona do que da Covecha, todo pola Rúa Gasset, a Rúa da Paz, Díaz de Rábago, e despois virará no que na zona de Beiramar ata a Rúa Castelao e a Praza de Abastos. Na Praza de Abastos estará Santa Claus para ali para recibir a todos os nenos, e por eso animamos a todos os nenos a que veñan a disfrutar desa actividade que sabemos que vai a ser moi fermosa. O domingo nevará na Pobra cos canóns de neve artificial que se instalarán no Cantón da Leña, onde se desenvolverán varios obradoiros de Nadal. Pero a animación non acaba aquí, posto que o día de Noiteboa, a Galaecia Small Band ofrecerá un concerto nos Xardíns Valle Inclán. Pois o día de Noiteboa vai haber unha sesión vermú nos Xardíns Valle Inclán a cargo de Galaecia Small Band, e vai ser dende as 12:30 da mañá ata as 2 da tarde. Pois eso, que invitamos a todas as persoas que se acheguen por ali, porque foi algo que non puidemos facer cando acendemos o alumeamento naquela data, quedou posposta, e entón vai ser o 24 de decembro, que consideramos pois que tamén é unha moi boa data. En Pontevedra, o barrio da Parda deseña a súa propia programación de Nadal. Da man do Concello, a Asociación de Comerciantes da zona presentou a súa propia proposta dirixida a todos os públicos e que busca tamén promocionar os establecementos que se atopan nesa contorna. En aquelas zonas da cidade no que hai un movimento asociativo forte, é posible termos interlocutoras e interlocutores cos que falar e cos que, dende o Concello, dende a propia Asociación de Comerciantes da Parda, pois mellorar as ofertas de lecer, tamén o mantemento de barrio e en calquera outro sentido que pensemos, non? Cal é a intención de todo isto? Pois a principal intención é facer atractivo o barrio da Parda para os comercios e os comerciantes, e que a propia xente se quede ali, non? Quede a mercar no barrio. Hai moitos servicios, hai comercio, en segundo lugar tamén é importante, tamén o que queremos conseguir é que o barrio se volva máis atractivo para futuros comerciantes. A programación comeza xa este venres coa proxección no centro leste da película La Navidad Olvidada. Xa o luns abrirase a carpa que se vai instalar na praza da Rúa Pintor Laxeiro. O espazo acollerá hinchables, concursos, presentacións de discos de artistas locais e mesmo unha visita de Papá Noel e de diferentes actividades dirixidas á cativada. Para participar nelas será necesario presentar un ticket de compra de algún comercio do barrio da Parda. Só serán de acceso totalmente libre a presentación do disco Valiente o día 26 de decembro e a festa de Aninovo, que se vai celebrar o día 2 de xaneiro. En Pontevedra seguimos porque o músico Carlos Núñez fai parada coa súa xira A Travesía nesta cidade. Será este sábado no Pazo da Cultura ás 9 da noite. O concerto servirá de presentación do seu último disco, Celtic Sea, un traballo que levou o vigués por todo o mundo. No escenario pontevedrés estará acompañado polo coro e a aula de música tradicional do campus de Pontevedra da Universidade de Vigo. É un espectáculo único que só se vai poder ver en Pontevedra. Esa colaboración da que agora nos falarán entre a música de Carlos Núñez e máis o traballo que fai a aula de música tradicional da Universidade, o grupo de danza e o coro polifónico da Universidade, que son capaces de traballar a este altísimo nivel, só se vai poder disfrutar en Pontevedra. É un orgullo como Concelleiro de Cultura poder presentar unha colaboración deste tipo. Creo que Galicia ten algo maravilloso que ofrecer ao mundo. No resto de Europa, en moitos lugares, esas tradicións xa perdéronse. Pero aquí todo iso está vivo. E ademais temos grandes profesionais, grandes científicos, artistas, e estamos todos facendo equipo. Entón, Celtic Sea, este concerto, creo que é algo máis que un concerto. É unha creación. Estamos entre todos facendo algo novo, algo que está acontecendo, e ademais estamos levando todas estas músicas e toda esta experiencia polo mundo.
E antes de marchar, imos cun apuntamento deportivo. Este domingo disputarase unha das citas deportivas do ano, a Simpson 10K. Na carreira participarán uns 1.500 corredores na categoría absoluta, o que supón o total das prazas previstas. A saída será ás 11 da mañá dende a esplanada de Portosín para percorrer logo os 11 kilómetros que separan esta localidade de Porto do Son, onde estará instalada a liña de meta. Como é tradición, na xornada previa, o sábado á tarde, comezarán as competicións. Os protagonistas dese día serán os nenos e nenas coa disputa das carreiras infantís dende as 5 da tarde. Ese día terán tamén cabida outras actividades paralelas, moitas delas incluídas dentro da Feira do Corredor. Pois así rematamos, máis en canalriasbaixas.com, tamén nas redes sociais da tele. A información continúa agora centrada no sector vitivinícola aquí en Canal Rías Baixas cunha nova edición do programa Orixe e Calidade. Como sempre, graciñas por estaren aí.